Estas imaxes que estamos a ver pertencen a Santa Mariña de Zobra, unha pequena aldea montañosa situada no sur do concello de Lalín. Vin a este lugar porque no seu contorno se atopa unha das maiores concentracións de albarizas da provincia de Pontevedra. Albarizas, sí. Que son? Pois castelos do Mel. Quedastes como estabades, verdade? Para coñecelas, entón, acompañádeme neste capítulo de O espía da natureza. Benvidos, pois. Nas montañas orientais da provincia de Pontevedra non abonda a agricultura. O frío do inverno e as fortes pendentes das ladeiras fan que moitas terras só se poidan empregar como pastos. Durante séculos, os veciños das parroquias montañosas de municipios como Lalín e Forcarei víronse obrigados a compensar a pobreza da agricultura con outros recursos económicos. Un deles foi o mel, fabricado, como sabemos, polas abellas a partir do néctar das flores. Consígueno coa súa trompa, provista dunha lingua retráctil e longa capaz de acceder ás partes máis intrincadas da flor. No século XVIII, segundo o catastro do Marqués de Ensenada, había en Galicia máis dun cuarto de millón de colmeas. É de supor que moitas delas se atoparían dispersas polas aldeas de Terra de Montes e arredores. Posuír unha colmea de abellas naquel tempo era cousa boa. Significaba dispor de mel, un alimento moi enerxético e curativo, e de cera, coa que se facían as candeas e os exvotos dos santos. Pero a produción do mel tiña os seus riscos. Un deles era sufrir as furiosas picadas das abellas. Outro que viñese un oso e que o comese todo. Por iso foi necesario pechar as colmeas dentro dos castelos do mel. Crese que en montes como estes, da parte oriental da provincia de Pontevedra, houbo osos pardos ata mediados ou finais do século XIX. Como é sabido, os osos encántalles o mel. Por iso, os nosos devanceiros non tiveron máis remedio que protexer as súas colmeas dos ataques destes animais. O que fixeron entón foi levantar unhas fortalezas pétreas ao redor de ditas colmeas. Estas fortalezas, estas construcións, reciben hoxe o nome de albarizas. Castelos do mel, albarizas. Estes peches de mampostería sitúanse polo xeral en ladeiras montañosas orientadas ao leste. Adáptanse moi ben á caída do terreo, co que se garante que o sol alumee e quente durante máis horas as colmeas. A maioría son circulares ou oblongas, pero tamén as hai cadradas. Os valos das albarizas poden medir ata 3 metros de alto e están rematados por unha cornixa que sobresae lixeiramente da parede. Dese modo, evítase que os animais e as persoas poidan gabear pola pedra e entrar no recinto. Estes valos son tamén un hotel para pequenas plantas e animais. Nas zonas máis sombrías e húmidas podemos atopar, ademais de musgos, as súas parentes as hepáticas. Reciben este nome porque moitas delas nos recordan os lóbulos do fígado.
motivo polo que antigamente se empregaban para combater enfermidades deste órgano. Algunhas semellan caras sorrintes. Son verdadeiras hepáticas simpáticas. Na superficie de moitas pedras aparecen os liques mapa, así chamados polas características formas que adoptan ao medrar e xuntarse entre eles. Son como unha segunda pel para o granito e, de feito, ás veces logran penetrar no seu interior convivindo en íntimo contacto coa pedra. Outro lique abundante nestes valos é a tripa de rocha. Coa chuvia amósase radiante, pero nos períodos secos vólvese frágil e quebradiza, polo que o vento adoita rompela dispersando os seus fragmentos que terán capacidade para orixinar novos liques. Nas albarizas atopamos tamén plantas superiores como o couselo, que gusta medrar nos ocos das pedras. É coñecido en castelán co nome de ombligo de Venus polas fochas centrais das súas carnosas follas. Estas, machacadas, teñen propiedades cicatrizantes e o filósofo grego Hipócrates recomendábaas comer para ensendrar fillos varóns. Tamén ten propiedades medicinais a uva de gato. Como no caso do couselo, consegue sobrevivir a seca grazas á auga da chuvia e do orballo que acumula principalmente nas súas follas. Pero os valos da Albariza son tamén un edificio de vivendas para moitos animais. É o caso das pequenas lagartixas e do gran lagarto arnal. Moitos apicultores acúsano inxustamente de reducir as poboacións das colmeas. É certo que lle gustan as abellas, pero captura sobre todo exemplares enfermos, máis fáciles de atrapar, polo que facéndoos desaparecer contribúe a que a enfermidade non se extenda pola colonia. O interior dos valos é un lugar perfecto para refuxiarse e criar. Sapos, caracois, serpes, ratas son outros inquilinos que comparten cos lagartos e lagartixas este edificio de apartamentos que é a Albariza. Pero no reino animal non teñen vixencia as leis humanas, e o instinto de supervivencia é a regra suprema. De aí que en ocasións os veciños destes valos esquezan as normas básicas de convivencia e se ataquen entre eles, ás veces mortalmente. É o caso da víbora, que aproveitando a ausencia das ratas adultas, matará e devorará as indefensas crías. Pero as verdadeiras protagonistas da Albariza son as abellas. Para coñecer o seu reino hai que atravesar a única porta que leva ao interior do recinto. Unha vez dentro aparece ante nós todo un verxel. Mimosas, froiteiras, buxos, carballos, loureiros. Se ben algúns deles medraron de xeito espontáneo, a maioría foron plantados polos donos da Albariza para que as abellas teñan o alimento preto. Dentro do recinto tamén podemos comprobar como a Albariza se adapta ao terreo en pendente. E por último reparar nas casas das abellas. Son dous os tipos de colmeas que podemos atopar nas albarizas. Por unha banda temos estas caixas, empregadas na apicultura moderna, que se poden amontoar e limpar dun modo doado. Pola outra, os cortizos tradicionais xa en desuso. Están feitos con cortiza, é dicir casca de sobreira, e teñen no seu interior paus superpostos dos que as abellas colgan os seus panais. Nas albarizas, as colmeas dispóñense en ringleiras a diferentes alturas.
Deste xeito, todas elas reciben a mesma cantidade de sol. Pero que ocorre no interior destas estruturas? Queredes sabelo? Pois metámonos nunha delas. Entremos, por exemplo, nun cortizo. Nun espazo tan reducido como o interior dunha colmea pode haber ata 50.000 abellas. A inmensa maioría son obreiras. Moi traballadoras, fan de todo. Son limpiadoras, amas de cría, recolectoras, soldados e constructoras dos miles de celas hexagonais que forman os panais. Feitas con cera que elas mesmas producen, serven para almacenar o alimento e de cuna para as larvas. Miles de obreiras, 100 de zánganos e unha raíña compoñen esta sociedade perfectamente organizada e modélica. As albarizas son unha xoia do noso patrimonio arquitectónico popular. Con todo, atópanse prácticamente esquecidas. Moitas delas quedaron xa en desuso e o tempo está as devorando. Cos valos caídos ou cubertas por unha densa vegetación, ninguén podería adiviñar que estas ruínas foron no pasado unha fábrica do mel. Os investigadores prestáronlle moi pouca atención a estas construcións e, de feito, apenas hai estudos sobre elas. As administracións nin siquera as teñen inventariadas. Pero aínda estamos a tempo de cambiar esta situación. Nas montañas orientais de Lugo e de Ourense, que é onde máis abundan, xa se reconstruíron algunhas e mesmo se trazaron rutas de sendeirismo para coñecelas. Por que non facer o mesmo coas da nosa provincia? É algo que, sen dúbida, merecen os nosos castelos do mel.